virus dun corpo. Acho que este, en fin, vamos a ver que dices, a ver que dices conforme veo eu. 93. 93? 93, sí. É pequeniño. Amémonos nas sombras. Amémonos nos amañeceres claros. Veixémonos. Limpemos o ceo de tanto espanto. O mundo vai quedando nos camiños. O mundo fica adormiñado. Na mentras gozo en ti. Arráñame o desexo nas entrañas. Empezo polo 97, non ten título, e falta que lle fai. Muchos clases quentes, quizás. Quizás se fose un verme, traspasaría o glande do teu pene e moraría nele para sempre. Mas son unha muller mollada, quente, que aguarda enchouparse no teu semen. Mira, Cruz me vai a permitir que eu desfaga seguramente algún dos seus poemas. Eu casi nunca me atrevo a ler Moi agradecida. algo que non faga eu porque teño medo a desgracialo, non? Pero bueno, o seu día de Cruz eu vou a facer o mellor que podo, pois en honor a ela, que bueno, me parece moi importante que Cruz fixese por fin e tiña por fin un libro. É moi importante que aquí os compañeiros apostasen por quen tiñan que apostar. Foi sin dúbida moi ben elexido o autor, neste caso, por parte de Círculo Edicións. Eu, pois, alégrome moito, non? Vou a ler un poema que di: pendúrate no pé, de pedante, de pego, de perennes pensamentos que fan doutrinas. Pendúrate no pé, de fecho, de penedo, e o pé che porá pendón de supremacía. Pendúrate no pé, de pene retrógado, trasnoitado amador de femias, as que mutilas de clítoris e mente. Pendúrate de pé, escuro verme, e fica crecho como un pau inútil. Na mentres, nesta area que habitas, disólvense as vaguas das vítimas do teu deserto. Amémonos nas sombras, amémonos nos amenceres claros, veixémonos, limpemos o ceo de tanto espanto. O mundo vai quedando nos camiños, o mundo fica adormiñado. Na mentres gozo en ti, arránxame o desexo nas entrañas.